represión! ¡No, no, no! ¡Non á represión! ¡Ilegalizar! Partido Popular! ¡Ilegalizar! O Partido Popular! ¡Ilegalizar! O Partido Popular! Non, non, non! Non á lei Mordaza! ¡No, no, no! Non á lei Mordaza! Non á lei Mordaza! Andrés Bódalo Pastrana é un sindicalista que leva 30 anos defendendo os dereitos laborais dos traballadores e traballadoras, principalmente dos xornaleiros e xornaleiras de Andalucía, colectivo a que pertence. Sempre defendeu a necesidade dunhas condicións laborais dignas, defendendo a aplicación dos convenios colectivos e loitando polas melloras laborais nos mesmos. Foi elexido como concelleiro polo Concello de Xaén nas últimas eleccións municipais, o que dá fe do seu apoio popular e a súa calidade de representante público elexido polas urnas. As accións polas que se condeou ao sindicalista Andrés Bódalo ocorreron no seo dunha concentración fronte ao Concello de Coda, Xaén, que deron lugar a unha breve confrontación dos que naquel momento ostentaban a representación popular no municipio, en a que Andrés tentou en todo momento de tranquilizar os ánimos. Con todo, Andrés foi condeado a 3 anos e 6 meses de prisión por atentado á autoridade. Entendemos que a sentencia resulta desproporcionada no alto grado, quedando a solicitude de indulto como un último intento de evitar o seu encarceramento e o cumprimento da pena. Xunto á perda social e sindical que pode provocar a entrada en prisión de Andrés Bódalo, únese a difícil situación económica en que queda a súa familia, composta por 6 persoas de 3 xeracións, incluindo un fillo de 12 anos e unha neta de 6 anos enferma crónica, xa que Andrés é a única fonte de ingresos dunha familia que do mesmo xeito que el, moitas persoas sufren ausencia de rendas e traballo. Por tanto, entendemos que a concesión de indulto por parte do Consello de Ministros do Goberno de España servirá neste caso para corrixir a desproporción da pena imposta, aínda que nós consideramos que a sentencia non é máis que unha volta de tuerca da represión que o Estado está a exercer sobre as protestas cidadáns. Andrés Bódalo non é a única persoa condenada ou procesada por participar nunha protesta. Centos de persoas padeceron multas, imputacións ou condeas de cárcere dende que comezou a ofensiva neoliberal criminal da Troika en Europa, agravada no Estado español pola aprobación da Lei Mordaza. Alfon, Roberto, César, Guillermo, Andrés, Nicanor, Pablo, Rita, as activistas da CGT sevillanas e un larguísimo etcétera padeceron a represión do Estado mentres a maioría das persoas corruptas e defraudadoras seguen en liberdade ou con penas que insultan a intelixencia. Pero non nos van calar. Seguiremos na rúa para facer fronte a unhas políticas criminais que están a facer sufrir ao povo. Seguiremos a berrar ben alto pan, traballo e teito. O povo ten dereito O povo ten dereito a pan, traballo e teito. O povo ten dereito A pan, traballo e teito. O povo ten dereito! O povo ten dereito! A pan, traballo e teito.